Señor Rueda, despois de escoitalo falar, a asunción de responsabilidades políticas non admite atallos nin evasivas. Só hai un camiño posible, a súa dimisión. Despois de escoitalo hoxe e durante os últimos 30 días, só se pode concluir que se amosou no exercicio das súas competencias como un perfecto incompetente. E a maiores de que volvería a facer o mesmo de repetirse a vaga de lumes. Señor Rueda, vostede fracasou. É unha evidencia que xa non é discutible. Se vostede aínda se sinte responsable do que lle sucede a este país, cousa que ás veces non o parece, vostede vén de evidenciar un fracaso estrepitoso. Pode explicarnos por que, cando presentaron o Pladiga, era un plan perfecto? Dixeron literalmente: estamos preparados, estamos traballando con intelixencia artificial e temos medios e persoal suficiente. Pero cando chegou agosto e os incendios, a súa resposta é terrorismo incendiario ou o Estado non nos dá os medios que necesitamos. Señor Rueda, esta vaga de lumes é consecuencia directa da súa incompetencia política e por iso debe dimitir. E onde estaba vostede mentres Galiza ardía? En moto? De festa en festa? Sí, ou na praza de touros de Pontevedra con Feijóo e con Rajoy, porque vostede chegou tarde, tardou 5 días en poñerse o chaleco da incompetencia.